eu son Ricardo Castro, son o secretario xeral da CUT. A nós o que nos gustaría é analizar isto dende varios puntos, non? En primeiro lugar, a manipulación informativa. Nos entendemos que o caso das preferentes é un caso sintomático dende a perspectiva de que chegan á Televisión de Galicia, entran ali, etc. Pero tamén analizamos que isto é consecuencia de algo, e consecuencia dunha trayectoria dentro da Televisión de Galicia de unha información manipulada. É dicir, isto é unha gota que colma o vaso. É dicir, hai unha situación que se ven repetindo, que é a forma de tratar as noticias, e este é un ente público que ten a obriga de informar e darnos información veraz e obxectiva. Este feito non está cumplindo. Entón, as preferentes, no seu caso de desesperación ante a situación que están a padecer, e mirando que non están recibindo a información, non se está dando a información que ten que darse sobre este caso, pois toman como medio esta acción para chamar a atención. Ese en primeiro lugar. En segundo lugar, hai outra manipulación que é a propia manipulación política. Nos entendemos que a dirección de CRTVG o que está é manipulando políticamente. Si ben está acusando a membros do comité de facer esta manipulación de unha perspectiva política, é ao revés. É dicir, isto é, digamos, a paranoia da situación. Son eles os que están manipulando políticamente. Teñen un interés claro en focalizar, digamos, as miradas hacia outro punto, que non é o propio da manipulación informativa. Entón, aproveitan esta situación para tomar nota e para dirixir as miradas cara aos traballadores, cando son os traballadores os que exerceron o papel que tiña que exercer a propia Televisión de Galicia. É dicir, son eles os que teñen que garantir a seguridade dos traballadores e as traballadoras, son eles os que terían que suspender as emisións ao admitir algún tipo de risco por esta toma da Televisión de Galicia, e non cumplen esa misión. Quen cumple esa misión desde unha perspectiva da serenidade e da racionalidade son os propios membros, os comités, son os propios traballadores e traballadoras da Televisión de Galicia os que exercen este papel. E por cumplir ese papel que tiña que cumplir a televisión, queren sancionalos agora. Isto é unha perversión da linguaxe, unha perversión do que ten que tomar e asumir cada quen nestas circunstancias. E despois hai outro feito que eu creo que hai que contextualizar, e é que isto non o podemos mirar como algo illado. O problema que estamos vivindo aquí é un problema que ven de longo. É dicir, aquí aprobouse unha lei no Parlamento galego, aprobouse unha lei por parte do Partido Socialista e por parte do Partido Popular, que vai cambiar a entidade, que vai cambiar o funcionamento da Televisión de Galicia, da Radio Televisión de Galicia, e que vai cambiar as condicións dos traballadores e traballadoras. E hai un comité que oponse a esta lei, que inicia unha campaña, que fai unha folga, que rexeita o que está a acontecer e o que pretenden que aconteza, non? Que é a privatización a medio ou longo prazo dos medios de comunicación públicos. Entón, utilizan este caso das preferentes para acusar ao comité, porque o que queren é quitar do medio ao comité e o que queren é quitar do medio a resposta aos traballadores e traballadoras. E aí está o terceiro eixo que nos facemos fincapé nesta análise, non? Que é a represión sindical. Hai un claro, xa o dicían os compañeros anteriormente, este é un claro indicio de que o que queren é desmobilizar, o que queren é maniatar, e o que queren é ameazar e instaurar o medo nos traballadores para que non se movan ante o que se ven en riba. Entón, dende a CUT o que denunciamos non só son todos os procedementos que xa se falaron aquí, a ironía ou a perversión tamén de que os propios responsables da seguridade da Televisión de Galicia formen parte desa comisión de investigación, ou dese comité de investigación, ou como se queira chamar, sino que tamén está detrás a propia política que queren meter desde a Xunta de Galicia e tamén, por suposto, dende o Estado. Entón, o que demandamos dende aquí públicamente é que os traballadores e traballadoras manteñan esa unidade dentro do centro de traballo, que o comité manteña esa unidade e que deamos resposta a isto, porque seguramente será un paso máis dos que virán tras deste, non?